durante 3 días. Creo que imos disfrutar dun evento moi importante, dunha fase previa onde ademais imos a poder ver unha das nosas seleccións, a sub-21 femenina, ademais unha das seleccións máis potentes que ten a comunidade autónoma galega, independentemente de masculino e feminino. É un pouco, pois, bueno, ratificar esas verbas que no seu día o presidente da Real Federación Galega de Fútbol Sala, Rafael Louzán, dixo cando tamén presentábamos o curso de monitores, que Redondela vai a ser unha vila que vai a estar moi presente en esta nova federación, e nós estamos encantados de recoller esa luva. E, sobre todo, unha vez que se desenvolva o campeonato e que finalice, podamos facer un análise do mesmo, considerar que Redondela creemos que está para este tipo de eventos importantes, e non só para estos, sino para moitos máis. Sí, a ver, aí hai varios puntos que considero importantes. Por unha parte, temos que ter en conta que nós temos 4 clubs e unha pequena sección do Chapela Club de Fútbol que son practicantes habituais desta modalidade deportiva de fútbol sala. En concreto, categorías femininas traballando en exclusividade temos a 2, como son Campito e Area Longa, e creo que eso xa é unha parte moi positiva, é dicir, preto de 500 licenzas que ten este concello en fútbol sala, que van a haber un posicionamento importante cun evento da súa propia modalidade deportiva. Creo que tamén outro punto importante é a implicación de todos eles, como así consideramos que tiña que ser, ademais aceptouse plenamente por parte da Real Federación Galega de Fútbol que os nosos clubs estén implicados. De feito, van a ter unha participación importante en todos os procedementos e protocolos de cada un dos partidos, ben sendo a través do inicio dos mesmos co for play, asistindo como delegados de pista, asistindo como recolle pelotas. E logo hai outro punto tamén importante, sobre todo de cara aos centros educativos. Imos ter o venres ás 12 da mañá no pabillón municipal A Marisma, xunto co corpo técnico e xogadoras da selección galega, unhas xornadas para que aqueles alumnos interesados en practicar a pé de pista esta modalidade deportiva o podan facer de maneira conxunta, pois, como ben decíamos, cunha das seleccións con xogadoras máis importantes que ten esta comunidade autónoma, que é unha potencia importante a nivel estatal desta modalidade deportiva. Galicia, esperemos favorito Galicia para que estea nesa fase final española. Tamén se confía moito en que o cidadán e todo aquel amante do deporte, porque moitas veces creo que non ten que ser o deporte que eu practico, o deporte que máis me gusta, senón que cada vez que se fai un esforzo por traer un evento desta categoría, creo que ten que ser toda a comunidade deportiva de Redondela que dé apoio e teña presenza no pabillón. E ademais está moi esperanzados en que polo menos sábado e domingo, que vai a ser cando Galicia xoga os seus partidos, reflecte unha asistencia importante e que sexamos quen de cos nosos folgos de levar en volandas a Galicia para que ocupe ese primeiro posto que lle dé acceso á fase final do Campeonato de España.